Continuamos estudando o tema da monarquía hispánica, centrándonos nesta ocasión no Imperio Español durante os reinados de Carlos I e de Felipe II. Creouse un imperio que se estendeu por boa parte de Europa, América e Asia, e o seu desenvolvemento estivo marcado por numerosas guerras e conflitos, dos que trataremos de analizar as súas causas e as súas consecuencias. Carlos I será un dos maiores soberanos da historia. Naceu no ano 1500 e, como xa vimos no vídeo anterior, era fillo de Felipe o Fermoso, herdeiro ao trono do Imperio Xermánico, e de Xoana de Castela, Xoana Tola, filla dos reis católicos. No ano 1516 morreu Fernando, o seu avó, o rei de Aragón, e Carlos herdará Aragón. Pola súa banda, para converterse en rei de Castela e unificar ambos territorios nun só reino, tivo que pedir permiso a súa nai, a raíña Xoana, que cedeu os seus poderes ao seu fillo desde o mosteiro no que aínda se atopaba recluída debido ao seu estado mental. A chegada ao trono de Carlos I no ano 1516 supuxo o final da dinastía Trastámara e dá comezo unha nova dinastía, a dos Austrias. Cando Maximiliano I, emperador do Imperio Xermánico, morreu, o seu neto, Carlos I, forzará as cortes de Castela para que lle concedan os fondos necesarios para ser nomeado emperador. Feito que consegue no ano 1520, reunindo baixo un só rei as herdanzas da coroa de Castela, de Aragón e do Imperio Xermánico, o que o converte no soberano máis poderoso non só de Europa, senón tamén do mundo. Un imperio que estivo continuamente en problemas. Os primeiros problemas xurdiron cando no inicio do seu reinado concedeu os principais cargos de goberno a nobres flamengos e non aos nobres casteláns. E ao mesmo tempo gastou os fondos de Castela para ser nomeado emperador. Estes feitos provocaron a rebelión das comunidades en Castela e das xermanías en Valencia e Mallorca. Aínda que as revoltas fracasaron, Carlos I cambiou a súa forma de gobernar. Por outra banda, Carlos I pretendeu unificar a cristiandade, pero a súa política contou coa oposición de Francia por un lado, que estivo en guerra con España durante todo o seu reinado, cos turcos por outro, xa que supoñían unha amenaza no Mediterráneo sobre as fronteiras do Sacro Imperio. E por último, o problema máis grave foi o apoio dos príncipes alemáns ao luteranismo. E aínda que intentou frear a súa expansión, fracasou. No ano 1556, decepcionado por estes fracasos, entregoulle o Sacro Imperio ao seu irmán e o resto das súas posesións ao seu fillo Felipe. O Imperio de Felipe II estaba formado por España, os Países Baixos, gran parte de Italia e outros territorios en Europa Central, así como os territorios de América e numerosas posesións no norte de África e en Extremo Oriente. Felipe II, ademais, era fillo dunha infanta portuguesa, polo que no ano 1580, tras a morte do rei portugués sen descendencia, engadirá ás súas posesións as de Portugal. Iso fixo que o imperio de Felipe II tivese posesións en todos os continentes, e debido a iso, o rei acuñou a famosa frase: un imperio no que nunca se pon o sol. Felipe II foi un rei que tivo dous obxectivos principais: a conservación dos seus territorios e a defensa do catolicismo. Este foi o motivo de gran parte das guerras que mantivo o monarca con outros países. Durante o seu reinado mantivo guerra con Francia, cos turcos, revoltas nos Países Baixos e enfrontamentos con Inglaterra. Con Francia, Felipe II continuará os conflictos do seu pai ata que a derrota francesa na batalla de San Quintín pon fin á ameaza francesa durante varias décadas. Da mesma maneira, loitará tamén contra o Imperio Turco, que foron vencidos na batalla de Lepanto no ano 1571. Ademais, Felipe II tivo que facer frente a rebelións nos Países Baixos por cuestións religiosas, xa que as provincias do norte declaráronse independentes, co nome de Provincias Unidas. O rei non aceptou e así comenzou unha longa guerra que durou 80 anos. Obtiveron a súa independencia no ano 1648.
Por último, produciuse un enfrontamento con Inglaterra, xa que esta apoiaba os rebeldes dos Países Baixos na súa loita contra a monarquía hispánica. Felipe II enviou unha poderosa frota, a Armada Invencible, que partiu de Portugal para invadir Inglaterra. Debido ao mal tempo e aos erros dos xenerais españois, a Armada acabou naufragando e sendo derrotada polos barcos ingleses. Tras este desastre, a monarquía española perderá o seu potencial marítimo e quedará relegada a un segundo plano no control dos mares por detrás de Inglaterra. Todas estas guerras provocaron enormes gastos e o ouro e a prata que viñan de América non eran suficientes para sufragar os gastos do imperio, polo que Felipe II terá que declarar a bancarrota da monarquía hispánica hasta en 3 ocasións. Imos ver agora como se organizou o imperio e cales foron as institucións de goberno durante este período. Carlos I e Felipe II continuaron a exercer unha monarquía autoritaria, que xa iniciaran os reis católicos, aínda que esta monarquía estaba cada vez máis centralizada. O rei exercía o goberno, dirixía a política exterior e o exército, ocupábase da administración e da recadación de impostos. Aínda así, o seu poder non era absoluto, e para aprobar novas leis ou para establecer impostos tiñan que ser aprobados por os parlamentos ou cortes de cada territorio. O rei contaba co asesoramento dos consellos que se encargaban dos asuntos relacionados cun territorio concreto. Castela, Aragón, Flandes ou Indias, entre outros. Ademais dos consellos, en cada territorio había un gobernador ou un vicerrei que representaba o rei e gobernaba no seu nome. Era o caso do vicerrei de Aragón ou do gobernador dos Países Baixos. Tamén existían as chancelarías e as audiencias, que eran tribunais de xusticia que ditaminaban en nome do monarca. Unha vez visto como foi o reinado de Carlos I e de Felipe II durante o século XVI, de cales eran os seus obxectivos e os problemas aos que tiveron que enfrontarse, así como a forma de goberno dos territorios nos que lles tocaba gobernar, imos centrarnos na economía e na sociedade da época. Imos comezar pola economía, para o que temos que analizar a agricultura, a gandería, a artesanía e o comercio. A agricultura expandiuse grazas ao cultivo de novas terras, e a gandería trashumante de ovellas meiriñas mantivo a súa importancia debido ás exportacións dela cara a Europa. A artesanía, sobre todo a siderurxia vasca e a confección de panos en Castela, medraron. O comercio viviu unha época de gran esplendor debido ao monopolio comercial con América e a chegada de metais preciosos desde este continente. Con todo, como dicíamos antes, as riquezas obtidas non eran suficientes para sufragar os custos de tantas guerras. Os reis tiveron que recorrer a préstamos. O imperio foi endebedándose progresivamente, polo que o Felipe II se viu na obriga de declarar varias bancarrotas. Despois de ver como era a economía, imos ver como era a sociedade. A sociedade española seguiu dividida en estamentos. Lembrade, estamentos privilexiados, nobreza e clero, e non privilexiados o resto. Na nobreza podemos distinguir entre alta nobreza, que posuía grandes propiedades e altos cargos de goberno e polo tanto tiña un gran prestixio social e alto poder económico, e tamén a baixa nobreza, que estaba formada por fidalgos que ás veces non tiñan diñeiro nin posesións. No clero tamén había un alto clero e un baixo clero. O alto clero incluía os altos cargos da Igrexa. Procedían de familias nobres, eran propietarios de grandes extensións de terra e tiñan un alto poder económico. O baixo clero estaba formado por frades, monxas, monxes, cregos, que tiñan unha renda baixa e escasa formación religiosa. Por último, o pobo non tiña privilexios, pagaba impostos e dedicábase a traballar, e o seu nivel económico variaba moito duns a outros. Atopamos neste grupo a persoas que traballaban no campo, a artesáns e comerciantes, traballadores de obradoiros, criadas e criados, e poboación marxinada que vivía da mendicidade. Co análise da economía e a sociedade,
Damos por concluído o estudo dun dos séculos máis importantes da historia da monarquía española. Felipe II morreu no ano 1598 e vai nos suceder no século XVII o seu fillo Felipe III, co que dará comenzo á longa e progresiva decadencia do Imperio Español. Ata aquí chegamos co vídeo de hoxe. Espero que vos interesaran as figuras de Carlos I e Felipe II. Vémonos no seguinte vídeo.